Ei, que tal? Estaba mirando aí as plantas, porque aparte de pescar encantan as plantas, a horta, gustame todas, os frutales, as plantas, todo. Bueno, Isabel, antes de nada, estou encantado de estar aquí contigo. Bueno, mesmo, sigo-te nas redes e sigo todo isto do mar que ás veces non é tan descoñecido, incomprensiblemente en Galicia, non? Rodeados de mar. Nos últimos anos, Europa fíxose moi presente tanto no mundo do mar como no mundo do ágoro, non? E ao final, pois percibimos que o mundo cambiou moitísimo. Cambiou moito o mundo do mar, cambiou moito o mundo da agricultura, da ganadería, pero siguen sendo tan importantes e tan necesarios ou máis que nunca, non? Nestes momentos que vivimos de crisis climática, de problemas de guerras en distintos países, de crisis energética. Ti eres ademais unha persona que representa a un montón de xente. Eu non son representante no sentido de que ninguén me elegira, pero sí que polas cousas que conto nos meus vídeos, no meu día a día no mar, sí que moita xente se sinte identificada, non? E ao final creo que o que máis importa non somos Rogelio Santos ou ti, sino as cousas tan importantes que nos afectan a vida de todos, o mar, o agro. E claro, eu si me poño a falar da Unión Europea como mariñeiro que son, como traballador do mundo do mar, nas dúas primeiras cousas que penso, nunha é nos cartos, nos fondos europeos, porque sempre que se fala de Europa, parece que está vinculado con moitísimos millóns que veñen para aquí, non? E tamén penso moito en Europa no sentido de que, a diferencia de antiguamente, que mandaba o mariñeiro no seu barco no medio do mar, ao mellor tiñan algunha función a cofradía ou determinadas autoridades, pero estaba moi pouco desenvolvido tanto as normas como que había moi pouca xente a mandar. Ti eras máis dono de ti mesmo e máis dono de todo. E parece que agora hai moita xente a mandar para o mismo. Eu non sei se isto nos beneficiou ou nos perjudicou, polo menos no mundo da pesca. Non sei que pensas ti. Bótase un pouco en falta cando se fala das grandes políticas, que o centro seña prover de alimentos á sociedade, o mellor non tanto pois os intereses de grandes corporacións nun mundo globalizado e económico, non? E ao mellor tamén cando vemos nas grandes políticas parece que o único que importa pois son, no noso caso, non? Pois os litros de leite ou as toneladas de carne, sen pensar pois que modelo fai que os alimentos sexan saludables, que alimentos xeran riqueza e postos de traballo detrás, non? Como se mantenen con vida as nosas comarcas e con emprego. Cando estás falando desas cousas, a verdade que me sinto moi identificado, pero se teño que valorar se esas políticas europeas foron boas ou malas, cos resultados, pois diría que foron nefastas. Pero por qué? Pois porque a flota se veu descendida a máis da mitad, o número de traballadores, os salarios no sector do mar están polo chan, as rías, a pesar de que, e isto sí que me gusta deixalo claro, porque eu sinto un tremendo orgullo da miña terra Galicia, eu vexo que Galicia seguimos tendo uns dos millores produtos do mundo, de maior calidad, prestigio, seguimos tendo moita produción e moita capacidade, sobre todo de producir e sobre todo de recuperar capacidade productiva, non? Entonces, partindo de eso, de que me sinto super orgulloso e de que temos moito e de enorme calidad e de enorme valor, creo que as rías gallegas se viron empobrecidas, creo que a capacidade das nosas flotas, non tanto para pescar, pero sí para que os barcos podan valerse, generar ingresos, dar salarios adecuados á súa tripulación, pois que empeoraron moitísimo, non? Tontos non somos, se vas por cualquier puerto pesqueiro, o que te vas a encontrar son con mariñeiros que che din, isto acábase. Isto acábase. E iso creo que é o resumen
das políticas pesqueiras europeas, tristemente. Eu creo que no agro houve un proceso moi parecido Sí. ao que comentas, porque a política agraria común moitas veces identifícase, a xente xa fala de política agraria común PAC como se a PAC só foran axudas, e efectivamente son moitos recursos públicos, unhos recursos que se invisten de maneira moi maioritaria en fomentar pois a agroindustria e a produción intensiva. Unha idea totalmente contraria a fomentar, por exemplo, pois criterios como un modo de produción que garanta pois alimentos saudables, que reparta a riqueza. E eu creo que isto é unha cousa que compartimos co mar. Pois creo que é unha oportunidade estas eleccións europeas por cambiar o foco. A ganancia das grandes corporacións non poden ser o gran obxectivo. O gran obxectivo ten que ser pois, o emprego, a saúde, o dinamismo do medio rural. Pois no mundo do agro a emerxencia climática xa se está a notar dunha maneira moi importante. Están aparecendo novas enfermidades, por exemplo, na cabana bovina o ano pasado a enfermedade hemorráxica, pois enfermidades que non eran destas latitudes, como a couza guatemalteca ou a velutina que está a incidir moito nos polinizadores e tamén na propia produción de mel, e nos danos un pouco a sensación de que todo isto a nivel europeo trátase como unha cuestión de o chamado greenwashing, Quer dizer que en apariencia hai unha preocupación por o cambio climático, por disminuir as emisións, por prepararse para un escenario con estas ameazas, pero na práctica o que se fai moitas veces é afondar máis en apoiar o modelo agroindustrial e o modelo intensivo e poñerlles máis pegas precisamente ás pequenas producións. Non sabes o identificado que me sinto con todo o que acabas de contar. Tan diferente que é labrar no mar e labrar en terra, e en cambio temos moitas cousas en común, porque claro, son cousas tan vinculadas á terra e ao planeta, e no mundo do mar estáse percibindo moito, percibeu sobre todo o ano pasado, porque hubo un verán moi caluroso, non só a nivel de ambiente, sino a nivel tamén do mar. É verdad que moitas veces ao largo da miña vida hubo anos calurosos e hubo chuvias fuertes e hubo de todo. En Galicia temos un clima moi cambiante, pero eu non recordo a un ano donde, facendo tanto calor a nivel atmosférico, meter a man na agua e eu notala tantos días seguidos quente como o caldo, cando o que debería notala é fría. Tamén vivín este ano con preocupación o que estaba pasando co sector marisqueiro, donde durante o verán as altas temperaturas da agua e tamén a nivel ambiente pois causou mortandades nos bancos marisqueiros nas zonas que quedan máis expostas ao sol, apareceu o marisco morto. No inverno, cando ven tanta chuvia, pois tantos días continuados de baixada de salinidade nas rías, pois tamén provocou grandes mortandades de marisco. E tamén percibimos a presencia, aínda que sempre existiu presencia puntual de especies exóticas, de especies de aguas máis cálidas, pois este ano deronse casos sorprendentes como a presencia de tiburóns martillos na costa de Lugo, cando pois eso nunca ocurrira. E tanto que anuncia, a nivel europeo, que se o Pacto Verde, que se a Estrategia 2030, que se todo ese compromiso co medio ambiente. Nas políticas pesqueiras, porque no agro ao final siguen poñendo a maiores trabas pois pequenos produtores ecolóxicos, pois que teñen maior biodiversidade, porque todos son trabas burocráticas. Sí que está pasando que o exceso de normativa pois está, en lugar de axudar a xente, a xente do mar, está asfixiando e non está producindo un cambio real, porque sobre todo a xente do mar o que necesita é que haba peixe no mar, que haba marisco nas rías. Iso é o que vai a atraer que poda haber relevo generacional. Se non hai peixe, se non hai berberecho, se non hai ameixa, podes facer o pino,
que non vai haber relevo. A xente non vai ir ao mar porque non vai ter que pescar. Creo que ten que existir regulación, creo que as cuotas que veñen de Europa son positivas, os equilibrios para asignar esas cuotas son complicadas. E son xustas, porque no caso do lácteo no seu día negociárase unhas cuotas miserables para as granxas pequenas galegas e unhas, outras rexións defenderan moito mellor o sector. As cuotas pesqueiras non son xustas, e tampouco é xusto que se empuje a unha pequena empresa a ter que hasta a extenuación para poder sobrevivir. Como non miremos de que a pesca sea rentable para a nosa flota e para os nosos traballadores do mar en Galicia ou no mundo, e como eses traballadores, eses barcos, esa flota deixe de ir ao mar, non nos preocupemos. Xa ocupará o noso lugar a flota china ou outras flotas do mundo que sí que non van a ter ningún escrúpulo en pescar hasta a extenuación dos océanos, non? Entonces, eu creo que hai moitas formas de apostar pola sostenibilidade, por unha boa gestión dos nosos recursos, polo benestar da xente, polo benestar do consumidor, sin ser greenwashing, sendo verdes de verdad. Teño a sensación de que é moi difícil xa para moita parte da poboación que teña alimentos de orixe agrario, frescos, ecolóxicos, de temporada, pero tamén que do mar teña eses alimentos tamén variados, con toda esa riqueza que ten o noso mar, e que lle señan accesibles, non? Parece que lle chegan solo o que lles interesan as grandes corporacións que hai en cada ámbito, non? A min pareceme moi cruel que se pague a sardiña a 50 céntimos, e pareceme moi cruel que pase isto e que se lle bote a culpa aos mariñeiros. Sabes unha cousa? Eu creo que é moi importante que defendamos en Galicia, que defendamos en Europa os salarios dignos para os traballadores, a calidad dos produtos alimentarios, que o sector da alimentación, aínda que está ben que gane cartos, non pode ser ese o seu fin principal. O fin principal é alimentar e nutrir ben a población e, ademais, dispoñer de alimentos de calidad, non? Entón, nese sentido, por moito que nos fastidien, ten que haber normas. Pero esas normas, aquí defendémolas moito. Aquí deféndense moito. Pero tamén é verdad que, ao mellor, en terceiros países non se defenden tanto e se importa facendo a vista gorda. Aí os pesticidas, o sea, que non hai a normativa que temos aquí, nin de lexos, non? Estes produtos chegan aquí, e creo que, aparte de ser unha competencia desleal, aparte de que están perjudicando a nosa salud, e eu non estou en contra das importacións nin das exportacións, non estou en contra. Pero creo que, se temos que defender unhas normas aquí, temos que ser tajantes tamén e defendelas noutros países. Pareceme tamén que a postura da Unión Europea e de gobernos europeos en moitos casos tamén é moi hipócrita, porque, por exemplo, están asinando tratados de libre comercio con distintos países do mundo, non? Pois no mundo agrario, por exemplo, agora con Mercosur, con toda a zona de Brasil, Argentina, ou con Nova Zelanda, ou con outras áreas de outros países, e utilizan os alimentos, neste caso, como unha moeda de cambio, porque as grandes corporacións europeas teñen intereses no sector que sexa automación, sexa telefonía, sexa outro tipo de enerxía, por exemplo, e, negocian a importación masiva de produtos que saben perfectamente que están producindo con outro tipo de estándar. Entón, creo que hai unha gran dose de hipocresía con este tipo de cuestións. E na pesca, falaba Lotina agricultura, pasa tamén, eu gústame moito falar cos mariñeiros, sinto moito orgullo dos mariñeiros porque son traballadores, sinto orgullo da xente traballadora, da clase traballadora. E falando cun chaval que me encontrei na calle e que diante, cando estás fora das cámaras, todo o mundo di a verdad. Diante das cámaras hai quen di a verdade e hai quen di mentiras, pero tras as cámaras, el desíame. Traballo ao calamar, nas Malvinas, e nós, que as normas que existen actualmente, e que as normas que nos poñen ali tamén,
podemos pescar certa cantidad en certas zonas, unha vez que completamos o que temos que pescar, témonos que ir para a terra. Pero vemos a flota china, que son como ciudades flotantes, que están pescando absolutamente todo, sin ningún tipo de control ni restricción. Pero despois chegan aos nosos mercados en Europa. Eu non teño autoridade, pero os eurodiputados, os gobiernos europeos e os poderes económicos que están detrás de grandes empresas sí que teñen autoridade. E que están facendo, señor mío? Que están facendo? Porque iso existe, o que acabo de contar non mo invento. Eu non estuve ali, pero hai mariñeiros gallegos que están ali, e moi despertos e moi listos, por cierto. Que neste momento actual hai unha cuestión tamén moi relevante, todos estes proxectos que supoñen grandes ameazas nas nosas comarcas, non? Recentemente víamos este macroproxecto de Altri en Palas de Rei, que supón, en primeiro lugar, moito máis eucalipto, cando xa temos unha gran cantidade do noso territorio ocupado por eucalipto, e vemos cada verán o que supoñen eses grandes incendios dunha especie que é pirófita, a nivel de perda de superficie agrícola é un problema moi importante. Temos das superficies agrícolas útiles máis baixos de todo o Estado español, pero tamén a nivel europeo, e o cal significa que moitas persoas mozas que queiran incorporarse, ao mellor producir eses alimentos que necesita a sociedade, dar paso a ese relevo xeracional que se necesita no agro, pois ten moitas dificultades co tema da terra. Temos eso, temos toda esa ocupación masiva do noso territorio con polígonos eólicos, proxectos de megaminería entre eólicos, eucaliptos e minas. Probablemente non sei se nos queda sitio aos galegos e as galegas para seguir vivindo no noso territorio, non? False de cousas que me tocan moito a alma, que me tocan moito porque falastes da minería. Eu que traballo e son da ría de Muros e Noia, e non podo olvidar, creo que non poderei olvidar nunca, a mí miña nai e meus abuelos enseñáronme a servirme polo meu, a non botarlle brosa na leira do veciño. E cando nombrastes a Cámara Mineira, bueno, recordo como se puxeron do lado, no caso da mina de San Fins, de quen pretendía verter á ría de Muros Noia cadmio, plomo, e que o acabaron facendo, e aínda para colmo nos insultaron a xente como a mí, mariscadores, traballadores da nosa ría, como paletos e como terroristas, cando os terroristas medioambientales son eles, porque eu non estou en contra. Eu teño un móvil que utiliza determinados metales que son necesarios collelos, teño un coche que é de ferro, etc. Pero, mira, tamén son mariñeiro, vou pescar, e teño unha licencia de pesca, pero non pesco como me dá a gana, non pesco as nécoras en veda. Entonces, como alguén pode pretender explotar os recursos mineiros e verter metales pesados, acabar verténdoos á ría, E o papel da administración, ao final... E a administración igual, e os alcaldes da zona igual. O sea, unha actitud vergoñenta. Non sei como queren combatir ou loitar contra o cambio climático, apoiando Altri, que a mesma empresa dixo que co vertido das aguas o Ulla iba a aumentar a temperatura do río 3 grados. Así é como van a loitar contra o cambio climático e favorecer que os nosos bancos marisqueiros non morran, que o sector mexilloeiro non morra, e que as nosas especies mariñas están migrando hacia outros mares, téndose que desplazar máis os barcos para pescalas e escapando das súas mans. A maneira de loitar contra o cambio climático é aumentando aínda máis a temperatura dun río e, como consecuencia, dunha ría. Iso é o que din eles. Din que vai aumentar 3 grados. O sea, eu non quero ser alarmista, non estou sendo. Estou describindo o que eles dixeron é unha realidade. Non sei se na terra hai algún refrán similar, pero no mar hai un que di que o mar é nai. E é verdad, o mar é moi productivo e ten unha capacidade enorme de regeneración. Unha cousa que me di moitísimo a xente polas redes sociales, dúas das cousas que me din é o mar, se o coidáramos todos un pouquiño, non cabía o peixe dentro del. E claro,
témolo que coidar, pero non podemos coidar solo nós, tamén a xente que vai a Europa a representarnos, a xente que administre esas normas e eses fondos aquí na nosa terra, tenos que administrar un pouco mellor, tenos que administrar ben, pero teño unha gran confianza nas nosas posibilidades. Se o collendo as túas palabras, estou totalmente de acordo. Somos optimistas porque do agro e do mar saen os alimentos para a sociedade e os alimentos hoxe e mañá van ser absolutamente imprescindibles. Se nos deixasen falar, podíamos, pero casi que non vamos a levantar. Esperemos que nos escoiten. Os que mandan ou van mandar que nos escoiten, que nós somos constructivos.